Atentos. Son una vila. Empezo por re. También tengo un don, mas a Illa de San Simón. A ver, ¿puedes volver a leer, Lucía? Dos veces vamos a leerla, a ver. Son una vila, empezo por la nota re. También tengo un don, mas a Illa de San Simón. A ver, imos pensar, ¿qué vos parece que poderá ser? ¿O nome dunha vila? ¿Vila? Que empeza por re. Re. Redondela. A ver. Muy bien. Muy bien, un aplauso para José Luis. Muy bien. Muy bien, Lucía. Seguinte. Xogan en cima miña e disfrutan mogollón. Os nenos xogan ao fútbol e tamén compra bombóns. Oi, a ver, repito otra vez. Marcos, venga, Marcos. Atentos, vai moi ben, veña. Xogan en cima miña e disfrutan mogollón. Os nenos xogan ao fútbol e tamén compran bombóns. Ui, a ver. No, escoiten. Xogan encima de dela. Non sabemos que será. E disfrutan mogollón. Os nenos xogan o fútbol e tamén compran bombóns. Que será? Marcos. É algo, non, dixemos que era algo de Redondela, pensen. Dalles unha pista, Marcos. A ver, unha pista, Marcos, que estamos un pouco perdidos. Foche de sorte a ver os títeres. Estuvestedes ao lado deles. Ao lado dese sitio. Porque é un sitio. Ah, é un sitio de Redondela. A ver, Iker, que poderá ser? O campo de fútbol. O campo de fútbol do Choco. O campo de fútbol do Choco. No. Como se chama ese lugar no que si hai un campo de fútbol? Ai, tamén hai un campo de fútbol ali. E hai columpios e tobogán. Ai, creo que o sabemos. O parque de Redondela. O parque de Redondela. Como se chama o parque de Redondela? O parque da... As solucións, o escudo de Redondela. E aquí abaixo tedes o campo de fútbol e o parque. Moi ben, moi ben. Entón, quere dicir que acertamos, profe? Acertamos, esas son as solucións. Moi ben. Un aplauso, que o fixemos moi ben. Seguimos, a seguinte. Espera, a ver se estamos todos caladiños para escoitar moi ben. Moi alto. Na festa da coca bailamos, con espadas de cartón, con fermosos traxes brancos, danzando con son, con ton en son. A ver, repetimos outra vez. Na festa da coca bailamos, con espadas de cartón, con fermosos traxes brancos, danzando con ton en son. Sentón de son. Moi ben. ¿Quién será? A ver. A ver, Raúl. ¿Qué? Dime. El baile de Corpus. O baile do Corpus. ¿E como se bailaba? ¿Cómo se chamaba o baile do Corpus? Que se bailaba no Corpus. O baile das... A danza das espadas, será? Sí. Bravo. E vamos a la... Está difícil, ¿eh? Hoy. Uy, sí. Entón, atentos. Vimos disfrazados, moi frescos, cunxeado da man, todos os redondelanos. A ver, outra vez, repite, Débora. Corte, vale, a ver. Vimos disfrazados, moi frescos, cunxeado da man, todos os redondelanos. Oi, que imos disfrazados. Pero hai calor. Hai calor. Ah. Levamos un helado na man, claro, como fai tanto calor. E van todos os de Redondela. Dite aí que levantou a man. Que será? O baile das penlas? Sí. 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 Vamos disfrazados todos no baile das penlas. Sí. Eu creo que non, imos disfrazados. A ir a ver as penlas. A ver, danos unha pista, Débora, que estamos perdidos. O entroido de... Redondela. De Redondela, pero cando será? Cando será? Que será? Cando fai moito calor, moitísimo calor, que levamos... Tomamos helados. Que entroido será? O entroido de...
de verano. ¡Oh, entroido de verano! Muy bien, gracias, Débora. Bueno, esta no nos ha ido muy bien, porque era difícil. Vamos a ver, mira de ahí, a danza das espadas, a solución, e tamén o entroido de verán, porque van toda xente máis disfrazada, pero non vai moi abrigada, porque fai moita calor. Vale, esta última era un pouco difícil, profe. Difícil. Xa dixen, profe, que hai nas fáciles e hai nas difíciles. Claro, é que son de nenos maiores, claro. Por eso. Moi ben, seguimos. Toca a Iván, verdad? Toca a Iván. Pois teña Iván. Vivo na Portela e non podo nadar, pero teño moita agua que vai parar o mar. Oi, outra vez, por favor. Vivo na Portela e non podo nadar, pero teño moita agua que vai parar o mar. Hola. Vive na Portela. E non pode nadar. Non pode nadar. Pero teñe o moita auga que vai parar o mar. É río. Unha ola. Unha ola. Espera, espera, está falando Hugo. É río, é río. Que río? Como se chama o río? Hai un río que estaba en cuando fui a... Esta é difícil tamén. Esta é difícil. A ver, outra vez, repite, por favor. Sempre imos os 6 e 21 de cada mes, se temos ben os pés. Oi, se temos ben os pés, a ver. Sempre imos os 6 e o 21 de cada mes, todos os meses, os 6 e o 21 podemos ir ali, verdad? Sí. Pero temos que ter ben os pés, porque hai que andar un pouco, o que? Sí, hai que andar, hai que dar moitas voltas por ali. Podes darnos pistas, Paula. A ver, Paula, danos un pouco de pistas, que esta parece difícil. Sempre aparcan os coches, pero 6 e 21 hai tendas e postos de comida e de roupa. Ah, que será entón? Playa. A praia? Ah, a praia non. Na praia non vamos a comprar cousas. No. O 6 e o 21, que hai? Que hai no aparcamento 6 o 21? Un parque? Non. Que hai o 6? Non, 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 non. A ver si Max nos axuda. Max, que habrá no aparcamento o 6 e o 21? Di que se poñen cousas de comprar. Comprar comida, comprar roupa. Que será o que se ponga ali? Que a veces vamos con papi e con mami se queremos comprar. Lado pelo. ¿Eh? Podemos empezar un poquinho a resposta. A ver, a ver. Paula, a feira. A feira, é a feira. Esa era difícil, sí. Esa era un pouco difícil. Anda, moi alto. Sempre bebo metade na Coca-Cola. Teño escamas e podo voar. E a redondela vou parar. Uy, a ver, a ver, a ver, a ver, a ver. Esa creo que sabemos. ¿Cómo? A ver, Martiño. La boca. ¿Por qué? A ver, a ver, a ver. Vamos a ver si es verdad. Preguntamos. A ver, di que siempre bebe a mitad de la Coca-Cola. ¿Por qué? Coca-Cola, si decimos a mitad de nada más, ¿qué decimos? Coca. Ah, vale, vale. Vale, vale. Simona. ¿A Coca ten escamas? Sí. Alba. Sí. É a Coca. É a Coca, moi ben. Bravo. Moi ben, moi. Estamos encima das persoas, bailando todo o día, vestidas de blanco, con luz e alegría. Ui, outra vez. Repite, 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 que esa creo que a sabemos. Estamos encima das persoas, bailando todo o día, xirando himnos, nos e cantando tamén. Con dous paus na man ganamos para o café. Que será? O maio. O maio. Seguro, porque a ver, os maios van xirando. Sí. E van cantando. Sí. Con paus na man. Sí. E ao final de todo gañan para tomar café. Sí. Sí, unha merendola, como nos dixeron aquí, ¿verdad? Para unha merendola, ¿verdad?
Lucía? ¿Serán os maios? Sí. A ver, Antón, os maios son. Muy bien, aplauso para todos. Las montañas están en medio del mar, unidas por una ponte, rodeadas por remolinos de agua. Uy, a ver, repite, por favor, más alto. Xuntiñas estamos no medio do mar, unidas por unha ponte e rodeadas por remolinos de auga. Ui, a ver. Xuntiñas están no medio do mar. Que será? Están no medio do mar. Acorden, son dúas. E no medio, para que estén xuntiñas, hai unha ponte. Damos de pista. A ver. A ver, espera. A ver. ¿Quién serán esas dúas que están no medio do mar e que teñen unha ponte? El puente del oro. ¿O puente do oro? Non. A ver, Iker por aquí. A ver, Iker. Una ola. Que están no medio do mar. La isla de San Simón. Preguntamos ya, Gema, eu non sei. Pregunta ya ali. ¿Será isla de San Simón? A illa de San Simón e de San Antón. E de San Antón. ¡Moi ben! ¡Bravo! ¡Perfecto! Vamos a ver se acertamos. O maio, vedes, e as dúas illas, a illa de San Simón e a illa de San Antón. Moi ben, perfecto. Moi ben, vamos alá. Marcos, vamos alá. Temos cordas. Temos cordas, e somos de madeira. E todos os anos vimos alrededor. Ui, a iso sí que non o sei. A ver, escoiten ben. Temos cordas. E somos de madeira. E todos os anos vimos a redondela. Oi, que será eso? Que teñen cordas, que son de madeira. A ver. Oi, esa non sei se será un poquinho difícil, Marcos. A ver, Marcos, danos unha pistiña pequena, a ver. Foches a velo o mércores. Onte. Que fomos a ver onte? Os líderes. A ver, vamos a pensar ben a ver si son. Teñen cordas? Sí. Son de madeira? Sí. E todos os anos imos a redondela velos? Sí. Claro, porque vamos na semana dos títeres. Ai, serán os títeres, Marcos? Sí. Bravo! Vamos allá. Imos detrás do Cristo de redondela. Saímos da igrexa e volvemos a ela. Uy, a ver otra vez, por favor, repite. Seguimos detrás de Cristo de redondela. Seguimos de iglesia y volvemos a él. Seguimos detrás de Cristo. Do Cristo de redondela, claro. Saen da igrexa e volven a ela. Quen serán os que van no Cristo de redondela, detrás do Cristo, que salen da igrexa, volven outra vez? A ver, vamos a preguntar a Javi. Vamos a preguntar a Javi, que tenga máis levantada. Javi, que será? Abuelito. Quen será o que vai no Cristo? Acordadevos, pensade. Vai detrás do Cristo. A ver, el cura. Abuelito. O cura. Pregúntale a Nerea a ver si ocurra. ¿Se ocurra, Nerea? No. Una pistiña pequeña, a ver. Van detrás de él con unas velas. ¿Con unas velas? Ah. ¿Qué será o que va? ¿Qué será o que va detrás de Cristo que leva velas? Los ángeles. No. A ver, pensen bien. No digamos tonterías. Unha tarta vai detrás do Cristo con velas. Non, porque non é un cumpreanos. Que será? Si non é un cumpreanos, que será? La fiesta del choco. Na festa do choco van detrás do Cristo. Non. Podes empezar un poquinho da resposta. Espera, a ver, atentos. O que vai detrás do Cristo é a Anita e Pro. Contarnos a súa adiviña. Comedme con frecuencia, pero non en Valencia. No mar de Valencia vivo, en medio chocho estou. E quen son? Ui, repite outra vez, por favor, a ver. Escoiten. Comedesme con frecuencia. É algo de comer. Pero
non en Valencia. No mar de Galicia vivo e medio chocho estou. ¿Medio chocho estou? A ver, Martiño, que tenga más levantada. ¿Qué será? Un peixe. ¿Cal será? Un peixe. O mellor non é un peixe. Porque di que, a ver, é algo de comer. E di que vive no mar de Galicia. Un pez podrido. Que será? É algo que é de Redondela. É algo que é de Redondela que vive na súa ría. É choc. A ver. É choc. Non sei, pregúntale, Iván. É el choco. O choco. Moi ben. Enfrente a ella de San Simón. E ven xente mogollón. Teño moitos bares pa o lado, nos que podes tomar un xeado. Ui, a ver outra vez, repite, repite. Teño en fronte a Illa de San Simón. E ven xente mogollón. Teño moitos bares ao lado, nos que podes tomar un xeado. Un ojo. Algo que está cerca da Illa de San Simón, que vai moitísima xente e ata se pode tomar xeados. Que será? Ai, eu creo que a vos gusta vos moito ir, sobre todo no verán. A os sapques encanta ir a ese sitio, cando chega o verán. Marina, ten pista, se non son capaz. Ai, a ver. Piscina. A piscina? Gusta ir a piscina? A piscina está enfrente da Illa de San Simón? No. No. A ver, que será, que será? Enzo, vai nos contar algo, Enzo. Dime. A praia. A praia, que praia? De San Simón. Ay, no se chama Praia de San Simón. ¿Cómo se llama Praia que hay allí cerca de San Simón? ¿Cómo se llama? ¿Cómo se llama Praia que hay allí? A Praia de... De San Simón. Muy bien. Vale, vale. Ay, bueno, dice que muy bien, pero no sé. Imos de preguntar a Marina. A Praia de Cesantes, moi ben, barbo. Venga, seguimos. Ahora vemos as solucións. O choco e a Praia de Cesantes, vedes? Moi ben. El choco que é grande. Vale, vale, ahora vai de tocar a Gema, que nos vai a ler a seguinte. A la profe de Ángel. Venga, vamos, seguimos. Hola, profe. Teño árboles de chocos. Por abaixo teño tubos que levan agua sin parar. Ui, a ver, volve a repetir. Teño árboles que son de terra e a xente ven a camiñar. Por abaixo teño tubos que levan auga sen parar. Ui, que será? A ver, Iker. Un topo. Un topo, non. Ten que ser algo de Redondela. A ver, a pensar, algo que hai en Redondela, que ten moitas árbores, que a xente vai a camiñar por ali, que ten uns tubos que levan auga. Sen parar, leva moitísima auga. Ese camiño tamén ten un nome especial. A ver, quen sabe ese camiño? A ver. O camiño de Santiago. Non é o camiño de Santiago. É un camiño ainda máis pequeno, que ten tubos por debaixo que leva moitísima auga. A ver, Gema. Gema, unha pista. Agua. Podes ir a camiñar e tamén podes ir en bici. Podes ir camiñando ou en bici? Un campo. É un camiño especial. Como se chamará? Un camiño. A ver, Daniel, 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 como se chamará ese camiño? Non, non se chama camiño, chamase Yesen... Yo... A ver, Lía. Yo. A ver, tú fiches en bici. Como se chama ese sitio por onde fiches ti en bici? Carril bici. Pero como se chama? A sen... Sí, Gemma. Moi ben, bravo. Rodo por as vías e paso pola vida. Fago un pouco de ruido cando vou para Vigo. A ver, repetimos. A repetimos. Esperen, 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 esperen. O tren. Lo necesitamos. O tren. O tren e os viaductos, Paola. Sí, seguro. A ver o que di Paola, vamos a preguntar. Paola, sí. Claro, que Redondela é moi famoso o tren e os seus viaductos, verdad? Moi ben. Bueno, eu creo que os sapiens teñen que darlle un aplauso moi forte aos nenos de terceiro por estas adivinhas tan chulas, eh?
Thank you.